E imos co caso dun abogado de Pontevedra que quería levar o can ao xulgado. A súa demanda chegou ata o Supremo, desestimouna. Pero hoxe preguntámonos se en algún caso temos dereito a levar as mascotas ao traballo. Din os que están a favor que ter ao carón de ti a túa mascota mentres traballas crea unha contorna favorable, mellora a productividade e reduce o estrés. Yo no comparto la idea. Si el perro está bien educado, no hay ningún problema. Si vas para traballar, non vas para estar co can. Y tampoco creo que sea bueno para el animal, ¿no? Estar encerrado y en un rincón para que no moleste, no me parece. Como di Sabina, non sei se o mundo está ao revés ou son eu a que vivo cabeza abaixo, porque os vellos para as residencias, os nenos para as garderías e os cans para as camas ou para as oficinas. As oficinas pet friendly están cada vez máis en auxe, pero non todas as contornas laborais se prestan. A esa conclusión chegou o Tribunal Supremo, quen desestimou a petición dun abogado de Pontevedra que quería acudir co seu caniche á sede xudicial. Temos un escenario dun xuicio penal, por exemplo, donde sempre se respira certa tensión porque os cidadáns están xogando moitas cousas, non? O feito de que haxa un animal de compañía, un can, un gato, pode, digamos, desviar a atención hacia o propio animal, hacia o comportamento do propio animal e incluso crear un clima de tensión que xa por sí mismo existe en unha sala de vistas, non?